Hoxe coñecemos o contido da sentenza do Tribunal Supremo contra o exfiscal xeral do Estado Álvaro García Ortiz. O alto tribunal cree probado que o propio fiscal ou alguén do seu equipo co seu coñecemento filtrou o correo de Alberto González Amador. No literal da sentenza, o tribunal sostén que o fiscal xeral do Estado non pode responder a unha noticia falsa mediante a comisión dun delito. Atraco de película nunha gasolineira de Tui. Un home armado cunha pistola atemorizou os clientes e empregados. Malia que apretou o gatillo en varias ocasións, a arma non funcionou. O atracador xa foi detido. Un ano tras outro, o turrón segue sendo a estrela do Nadal. O que xa vai en gustos é o sabor, clásico ou innovador. Os primeiros xa os coñecen, xixona, chocolate, brando, pero entre as propostas innovadoras van levar sorpresas. Hoxe imos descubrir que hai quen debece polo turrón de polvo á feira. Boas noites. O Supremo considera que Álvaro García Ortiz quebrou sen xustificación o deber de reserva que lle correspondía. Case 3 semanas despois de coñecerse a condena o exfiscal xeral, o alto tribunal publicou a sentenza. O fallo conclúe que García Ortiz respondeu a unha publicación falsa cometendo un delito de revelación de segredos, xa que se difundiu parte dun correo privado do abogado do mozo de Ayuso. Han tardado, ha costado, Exactamente 19 días foi os que tivo que agardar Álvaro García Ortiz para coñecer os argumentos que levaron ao Tribunal Supremo a condenalo por un delito de revelación de segredos. Faise pública a sentenza histórica e con ela os 2 votos particulares en contra da condena. Ao longo de case 200 folios, o Tribunal esgrime os fundamentos que o levaron a tomar esa decisión. Considera probado que García Ortiz ou unha persoa do seu círculo e co seu coñecemento filtraron o correo cos datos da parella de Díaz Ayuso. Engade que a nota de prensa que recollía a proposta de conformidade de González Amador co recoñecemento de 2 delitos se elaborou seguindo as súas instruccións. Os magistrados sosteñen que o fiscal xeral non pode responder a unha noticia falsa coa comisión dun delito e destacan que sobre el pesaba un reforzado deber de reserva que quebrantou sen justificación. Hemos tenido tiempo de leerla y creo que desde luego lo prudente y lo sensato es que podamos estudiarla. Y ver efectivamente cómo ha quedado comprobado y acreditado por parte del Tribunal Supremo que el fiscal general del Estado cometió un delito, al que podemos llamar primer fiscal general del Estado delincuente. Sobre a credibilidade dos xornalistas, a sala di que non a cuestiona, pero asegura que o coñecemento dun dato reservado non neutraliza o deber de confidencialidade da Fiscalía. Nos votos particulares, as 2 magistradas defenden a absolución por non considerar probado que García Ortiz filtrara o correo e non ven delito na difusión da nota informativa. Esta tarde, o presidente do Goberno volveu saír en defensa de García Ortiz. Pedro Sánchez asegura que o único que fixo o exfiscal xeral foi defender a institución. E di que quen ten que pedir perdón é Isabel Díaz Ayuso. ¿Y dan lecciones de qué? ¿De una sentencia a un fiscal general del Estado que lo que ha hecho ha sido defender la verdad y la institución de la Fiscalía General del Estado? Si quien tiene que pedir perdón es la señora Ayuso y quien tiene que exigir responsabilidad de la señora Ayuso es el señor Feijóo. O Consello de Ministros cesou a Antonio Hernández, man dereita de Salazar no Palacio da Moncloa. As denunciantes sinálalo como encubridor. A súa saída é o último intento do Partido Socialista para controlar a crise nun momento en que arrecian as críticas dende a esquerda e da dereita do arco parlamentario. Pilar Alegría recoñece agora que errou cando se reuniu con Salazar, mesmo despois de coñecer as denuncias de varias mulleres contra el. El propio Salazar ha solicitado la apertura de unas diligencias. O Partido Socialista perdeu no último mes 1 punto en intención de voto e 3 deputados, segundo a última enquisa de Sociométrica para El Español. Pedro Sánchez acadaría a día de hoxe 102 escanos, 43 menos dos que se lle outorgan ao Partido Popular. Con estes datos, Núñez Feijóo podería gobernar ca abstención de Vox, que se achega aos 60 deputados. Sumar consegue aumentar a porcentaxe de votos respecto do mes pasado e quedaría 11 escanos. E Podemos presenta unha tendencia á baixa e cae ata os 2 deputados. O BNG chegaría tamén aos 2 deputados.
A COE e Cepime acordan propoñerlle ao Goberno unha suba do salario mínimo interprofesional do 1,5% para 2026. Este incremento suporía alcanzar os 1.202 euros brutos ao mes en 14 pagas, pero está por debaixo da suba do 7,5% reclamada polos sindicatos. A COE xustifica unha proposta menor porque considera o SMI xa supera o 60% do soldo medio no país e porque está en liña co aumento previsto pros empregados públicos. Os médicos comezaron hoxe unha folga en toda España que se vai prolongar ata o venres. Pídenlle ao Ministerio de Sanidade que rematen cas gardas de 24 horas e que se aprobe un estatuto específico para os médicos, diferenciado do resto de personal sanitario. Os médicos non lles serve o Estatuto Marco que o Ministerio prepara para todos os profesionais da sanidade. Reclaman un documento específico para a súa categoría. Porque somos los únicos profesionales de la sanidad que trabajamos más de 40 horas semanales. De hecho, trabajamos lo que nos echen. Se están produciendo jornadas semanales por encima de los 60-70 horas. E que as súas gardas son obrigatorias. Y encima se pagan a menos de la jornada ordinaria y encima no cuentan ni para la jubilación. Pedimos que se retribuyan como lo que son horas extraordinarias. E tamén que se reduzan, que non sexan de 24 horas como agora. Es un riesgo para nuestra salud psicosocial y un riesgo para la seguridad de los pacientes. Pero o Ministerio non dá o brazo a torcer, di que esas demandas están en el tejado de las comunidades autónomas. Hay una cosa a la que no se le puede pedir al Ministerio, es que invada competencias. Non o ve así o PP. Lo que le exigimos desde el Partido Popular a Pedro Sánchez es que se ponga al frente de todo esto y que resuelva el problema que ha creado su ministra. O paro durará 4 días. En Galicia, o Sergas calcula que o seguimento da folga na quenda de mañá deste martes foi do 18%, unha cifra que o sindicato Mega eleva ao 80%. O Goberno garantirá o cobro dos alugueiros en caso de impago. A medida aprobada hoxe no Consello de Ministros só cubrirá a quen aluga vivenda ou a xente nova ou vulnerable. Ademais, o Executivo deu luz verde a Casa 47, a nova entidade que porá no mercado máis de 100.000 pisos a prezos regulados. Paliar o medo dos propietarios a alugar a xente con ingresos baixos ou irregulares. Con esa pretensión, o Goberno pon en marcha unha rede de seguridade que cubrirá desde o impago da renda mensual ata posibles danos nos pisos. A esta cobertura só poderán acollerse os propietarios que aluguen a casa a menores de 35 anos ou a persoas vulnerables e por un prezo que non poderá superar o índice estatal de referencia. Una cobertura que gestionarán las comunidades autónomas y lo que estamos haciendo es dar un paso más para seguir facilitando el acceso a la vivienda en nuestro país. A medida aprobouse nun Consello de Ministros que tamén deu luz verde á Casa 47, o novo ente público que xestionará o Parque Estatal de Vivenda Protexida. A través del o Estado exercerá de caseiro con alugueiros asequibles que poderán prorrogarse durante 75 anos. O Executivo espera contar a medio prazo con 100.000 inmobles. Poderá optar a un destes alugueiros públicos que ingrese entre 1.200 e 4.200 euros ao mes. A páxina web coas casas dispoñibles porás en marcha o ano que ven. Aquí en Galicia, novo plan da Xunta para dar resposta á falta de vivenda no rural. Haberá axudas para rehabilitar edificios e para converter locais baleiros en fogares nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Gloria. Sí, efectivamente, a Xunta pon en marcha un novo plan no que vai investir 5 millóns de euros co obxectivo de impulsar a rehabilitación de vivendas e a conversión de locais comerciais baleiros en casas. Está pensado para os concellos de menos de 5.000 habitantes e as axudas poden chegar aos 30.000 euros por persoa. Nos próximos días abrirá o prazo para pedir as novas axudas da Xunta para dar resposta á falta de vivenda no rural. Cada solicitante poderá recibir ata 30.000 euros para rehabilitar ou rematar casas inacabadas ou converter entre plantas ou locais en vivendas. O requisito é que se dedique á residencia habitual ou a alugueiro a prezo taxado polo menos 5 anos e estar en concellos de menos de 5.000 habitantes. Donde é máis difícil estimular este tipo de actividades, donde moitos locales baleiros, se non se toma este tipo de iniciativas, probablemente quedarían baleiros durante moitísimo máis tempo e, polo tanto, destinamos entre o ano 26 e o 27 5 millóns de euros.
A Xunta tamén aprobou ampliar o bono alugueiro mocidade para atender as solicitudes que quedaron sen resposta este ano. Falamos da axuda de 250 euros ao mes para menores de 36 anos cuxos ingresos anuais non superen os 25.200 euros. Son 11,4 millóns de euros de fondos estatais cos que esperan chegar a 2.000 beneficiarios máis. Novidades tamén en materia de extinción e prevención de incendios forestais. A Xunta autoriza a contratación de 2 novos avións de carga en terra para os próximos 3 anos. Anuncian ademais que van duplicar as axudas aos concellos para a limpeza de faixas ata os 25 millóns de euros ao ano nos próximos 4 exercicios. A Xunta renova o convenio co SEAGA que caducaba agora e que rexeita a FEGAMP e ofreceralles aos concellos sumarse de xeito individual. Lamento que non haxa ese convenio paraguas que facilitaba todo moito, pero aprobaremos o convenio e lle ofreceremos aos concellos a posibilidade de ter esta axuda fundamental da Xunta de Galicia, que non só é a axuda económica, tamén é a axuda de tramitación nun obxectivo común que é incidir na necesaria limpeza das franxas secundarias que vimos que era tan necesaria. En Cataluña, a Generalitat declarou a emerxencia para evitar que o virus da peste porcina africana se estenda a outros territorios. Esta medida permite que se tramiten de forma urxente todos os contratos de servizos, suministracións e obras que busquen conter o gromo, como a adquisición de material veterinario, trampas ou drons. Tamén se busca facilitar as axudas económicas. Detido un home en l'Hospitalet de Llobregat acusado de matar a súa parella. Os Mossos atoparon o cadáver con evidentes signos de violencia tras acudir a un aviso por unha pelexa nun domicilio. Pouco despois detiñan o suposto agresor. Con esta xa son 42 as mulleres asasinadas polas súas parellas no que vai de ano. En Tui intentan recobrar a normalidade despois dun atraco nunha gasolineira que foi propio dunha película. Mesmo houbo disparos e refenxo el. Sí, todo aconteceu en cuestión duns 30 minutos. Pasadas as 8 desta mañá, un home veciño de Tui achegouse ata esta gasolineira e no momento de pagar sacou a pistola e comezou a ameazar tanto a clientes como a traballadores. Chegou a tomar a algúns defensos que lles pediu que sacasen cartos dun caixeiro ubicado nas proximidades. Destrozou tamén material técnico no interior das instalacións e os cristais do vehículo dun traballador. Mesmo chegou tamén a ferir na man a un dos axentes da Garda Civil. O home, que xa está detido, está sendo agora investigado por un presunto delito de roubo con violencia e con intimidación e tería tamén antecedentes. Vin cando o tío estaba coa pistola apuntándolle na cabeza o da gasolinera, que me imagino que sería un rehén. Na gasolineira de Guillarei en Tui aínda teñen o susto no corpo despois de que unha persoa armada entrara a roubar. O atracador, totalmente fora de sí e supostamente baixo influencia das drogas, retivo un cliente e un traballador. Tamén intentou disparar varias veces sen éxito. Apareceu por aí unha persoa, debía estar, non sei, algo perxudicado do que sea, pois fixo eso, disparou un pouco, tentou como... xerou un altercado ali, basicamente. Había posto resistencia a hora de ser detido por membros da Guardia Civil e tamén da Policía Local, e como produto dese forcexeo, pois se ferira un Guardia Civil nunha man. O atracador, un home de 39 anos, a cara descuberta e con antecedentes, ocasionou estragos na gasolineira e no coche dun empregado. Pouco despois foi arrestado e trasladado a un centro psiquiátrico tras opoñer resistencia e disparar polo menos unha vez. En A Coruña, no barrio dos Mallos, os comerciantes e os veciños están cansos dos constantes problemas de seguridade. Así estaba esta mañá a porta da Taberna 23. Foi o último negocio asaltado no barrio dos Mallos. Ás 4:30 da mañá romperonos a porta, entraron, colleronos a caixa das monedas e a impresora de tickets. María Jesús viu o ladrón e rapidamente alertou á policía. De negro, lleva máscara. Sé que lleva unha cosa plana, como un monitor ou algo. Pero o caso é que a noite anterior os delincuentes xa fixeran das súas na mesma zona, entraron neste negocio. Sobre las 2:30 de la mañana saltó la alarma, fueron directos a la caja, tiraron del cajón, de hecho tenía la llave puesta, podían haber abierto, se llevaron el cajón. E 4 horas despois roubaron nesta imprenta situada a escasos metros. Por lo que dijo la policía, no fueron más que 20 segundos entrar, coger la caja de caudales y salir con la caja. Os comerciantes queixanse de que están a sufrir unha importante vaga de roubos desde hai case 2 semanas. Rompieron el vidrio con un martillo, entraron, se llevaron las cajas
La noche anterior fue en el del Devén de la esquina y después de nosotros han sido como 3 o 4 sitios. Una inseguridad tremenda, porque es que ahora no puedes salir a la calle y te tienes que estar pendiente. Los responsables deberían de tomar medidas. E piden máis vigilancia policial. Remite o temporal en Galicia, un episodio que deixou imaxes espectaculares pero tamén preocupantes. A forza do mar revolto, o vento e a acumulación de precipitacións provocaron o desprendemento de toneladas de terra e rochas nos cantís do Campelo, en Valdoviño. Caeu un perfil duns 100 metros de altura por 450 de ancho do Xeoparque do Cabo Ortegal, unha zona de rochas de hai 300 millóns de anos. O Concello pide non achegarse á zona porque evidentemente é perigoso. Outra mostra do temporal, esta boia que ven atorada nun cantil da praia de Nemiña, en Muxía, percorreu nada máis e nada menos que 6.000 kilómetros para chegar ata alí. Pertence á Garda Costeira dos Estados Unidos, polo que parece que debeu partir de algún porto da costa leste dese país. Un tren de borrascas impulsouna durante a súa travesía e acabou como ven, onde a atopou Amador, un percebeiro da zona. É un clásico do país veciño, así de espectaculares son as ondas xigantes que se poden ver estes días en Nazaré, en Portugal, a meca dos surfistas. Esa zona da costa está no nivel máximo de alerta, pero, aínda así, como ven, hai quen se atreve a meterse na auga. Esta mesma semana adxudicaránse as obras para mellorar os portos de Miño, Pontedeume e Barallobre. Aumentarase o calado para que a dársena poida estar sempre operativa e que sexa máis fácil atracar, tal e como demandan os usuarios. Nos arranxos, Portos de Galicia investirá 1,5 millón de euros. Esperamos esta mesma semana podamos adxudicalas e empezar en breve. Son 9 meses de execución prevista e con eso chegaremos a unha cota -1. Son máis de 8.000 metros cuadrados de superficie onde traballaremos e retiraremos máis ou menos 15.000 metros cúbicos. O Nadal chegou tamén aos países nórdicos, en Suecia, onde desde as 3 da tarde e noite as rúas xa están ateigadas das típicas estrelas suecas, os adornos e as grilandas de luz. Decoran e iluminan as canles, os edificios de Estocolmo e de cada recuncho do país, cunha escena, como ven, moi fermosa. Para baixar a destinos como estes, pero tamén para o frío que volve a Galicia desde mañá, hai pezas de roupa que van mellor que outras. Alá de ovellas meiriñas é o último en tecidos para combater as baixas temperaturas. Xa hai que ir tirando de abrigos, plumíferos e bufandas. Os especialistas recomendan vestir capa sobre capa para poder ir sacando se fai falta. Xa o dicían as aboas, para non pasar frío, o mellor é alá. A mí para el frío me gusta máis la lana, sí. Sí, porque é o que máis abriu o de sempre. Hai xente que non a tolera, que lle ten alerxia, pero xa hai solucións no mercado. Alá de ovella meiriña, como a que leva esta camiseta interior. Tú colles un fío de lana merino no microscopio e non ten esos pelillos que ten a lana normal. Da que se vexa delgado, isto, vamos, o que fai non é abrigar, o que fai é reter temperatura. Pero a solución máis extendida para combater o frío é vestir capa sobre capa. Camiseta corta por debaixo, pero logo poñome igual 2 ou 3 sudaderas e logo esta chaqueta máis. Una camisetina, outra encima, logo un chaleco, un jersey, sí, capas. E incluso a veces toca doble calcetín. A última capa, a exterior, é a máis importante. El pluma sobre todo, que no traspase el agua y que sea gordito para el frío. En caso de que chova ou que faga vento, pues podemos pôr por encima un cortaventos. Esa é unha maneira inteligente de vestirse de cara ao frío. Por qué? Porque ao longo do día as temperaturas poden ir cambiando e tú vas te adaptando á túa necesidade. Gorros, luvas e uns bons calcetíns completan o catálogo de imprescindibles pro frío intenso. E o frío e a chuvia tamén afectan os nosos animais de compañía. Eles teñen que combater a baixada das temperaturas, a elevada humidade ou a reducción das horas de luz. Nas clínicas veterinarias notase que estamos na época de frío e chuvias. Hai maior número de problemas derivados do exceso de humidade na pel do animal. Un xarpei con as patas totalmente infectadas, con moito picor, moi inflamado por esa humidade. Non? Este, por exemplo, é unha imaxe onde que nos mostra as diferentes capas da pel, da epidermis. Entón, o que comentaba é que cando o ambiente na pel é moi húmido e non deixa transpirar ben, respirar a pel, o que provoca é
unha formación, un caldo de cultivo para moitas bacterias, para hongos. Entonces hai que ter máis cuidados de chegar a casa, de secalos ben, de limpiarlle as patas, algún desinfectalos incluso. Que sexa inverno non é impedimento para sair de paseo. Se vai frío, abonda con abrigarse. Iso sí, depende da raza. Hai cas pequenos como Yorkshire, Chihuahua, que ten moi pouco peliño, entonces temos que abrigalos máis, porque sí que non teñen esa capa de pelo que pode ter un husky ou que pode ter un mastín, por exemplo, non? Neses casos, por exemplo, nos paseos, pois sí que recomenda algún tipo de protección extra, como temos falado de algún jersey, algún tipo de abrigo. A falta de luz reduce a actividade, polo que tamén se aconsella recortar a ración diaria de alimento. Cada Nadal coñecemos máis tipos de turrón, con sabores que poden resultar desconcertantes. Por exemplo, turrón de polvo a feira, de chorizo crioulo ou de amendoas con petacetas. Pero iso non quere dicir que os clásicos estean perdendo folgos, nin moito menos. Pasa un Nadal e pasa outro e outro e o turrón segue sorprendendo. Cada ano vamos a máis vendendo turrón. Segue sorprendendo o turrón polo lado clásico, téñeno claro nesta tenda de Santiago. Aquí en esta tenda o que máis vendemos é o turrón que ven en tableta de medio kilo, que é unha peza sola, un pouco é a añoranza de anos atrás, cando se compraba aquel turrón grueso. E hoxe segue sorprendendo o turrón tamén polo lado innovador. Así non lo contan en Vigo. Actualmente estamos por las 257 tipos de turrones diferentes. Turrón de pulpa a la gallega, hemos hecho también el turrón con chorizo criollo, hemos hecho muchas más novedades como de cerveza, hemos hecho este año de cócteles. Joiba es un turrón nuevo que hemos hecho, es un formato individual que se come como si fuese un bombón. A nós xa nos veñen directos a buscar o turrón de medio kilo, e deste tipo de turrón gallego tamén se vende bastante. Pero unha cousa é, ano tras ano, indiscutible. Síguense vendendo os turróns de sempre. Los clásicos se venden solos. Dunha forma ou doutra, pero sempre turrón. As liñas discontinuas, o novo filme de Anxos Fazáns inaugurou esta tarde a 10ª edición do Festival Nomos Cinemas de Pontevedra. Recoñecida hai uns días no Festival Internacional de Cine de Xixón co premio Dama a mellor guión, o filme estreouse esta tarde en Galicia. A longametraxe, protagonizado por Mara Sánchez e Adán Prieto, está rodada íntegramente nas localidades de Vigo e Marín. Conta, entre outros, co apoio da Agadic, da CESAGA, HBO e das Deputacións de Pontevedra e da Coruña. E Galicia é o escenario onde discorre a súa trama, e Galicia acollar estora a presentación de Roubaches meu corazón, a película de Chus Gutiérrez estreada a pasada fin de semana. Hoxe parte do seu elenco achegouse ata o Museo de Pontevedra para compartir un pase especial. Patricia. Sí, Pontevedra estendeu hoxe a alfombra vermella para a estrea desa última película de Chus Gutiérrez, unha película na que participa esta casa, a Televisión de Galicia. Foi aquí, agora mesmo está sendo aquí, neste Museo de Pontevedra. A película está protagonizada por Óscar Casas e Ana Jara, é unha comedia romántica con aires de road movie e conta a historia de Eric, un enxeñeiro que ten problemas do traballo e que decide roubar un banco e fuxir a Galicia. Para iso necesita, iso sí, utilizar a unha muller que conoce en unha app de citas. Eles son os protagonistas, pero no elenco desta película hai nomes tamén como Luis Taera, Miguel de Lira, Ana Millán, outros moitos actores que hoxe estiveron aquí. Nos falamos cos protagonistas que nos falaron dos seus papéis e tamén nos falaron de como foi esta rodaxe en Galicia. Toda mi familia es de aquí, mis abuelos, mis primos, mis tíos, mis padres, mis hermanos mayores, entonces, bueno, siempre volver a Galicia y esta vez trabajando, es la primera vez que puedo grabar aquí, la verdad que ha sido bonito, o sea, es como que se juntan muchas emociones, los paisajes, lugares que conozco. El entroido de Berín o la farrapada de Laza, para mí conocer estas tradiciones fue como, no sé, como formar parte de ellos, ¿no? Y que nos acogieran tan bien.
Aniversario do nacemento dun dos grandes mitos do cinema, Kirk Douglas. O seu nome real era Isur Danielovich Dembski, nacido en Ámsterdam en 1916 e cunha carreira longa e chea de éxitos. Debutou en Broadway, interrompeu a súa carreira para servir na Segunda Guerra Mundial e faría teatro e radio antes de triunfar na gran pantalla con infinidade de títulos. Estivo nada menos que 70 anos en activo e protagonizou case 100 películas. Probablemente a súa consagración foi o ídolo de barro. O seu físico e intensidade interpretativa posicionaron a Douglas no arquetipo de héroe complicado e conflitivo. Pero seguramente o título polo que máis o lembramos é Espartaco, outra vez facendo o rol dun tipo duro. E tan duro, viviu ata os 103 anos e curiosamente, malia ter unha carreira tan longa, só ten un Óscar e de honra. Marchamos. Ata mañá.